Enredos patrocina este espacio. Amigas e amigos, aquí comeza unha semana máis o Xornal Escolar. O Entroido está á volta da esquina e xa comezaron as actividades para preparar os disfraces. Unha delas foi o obradoiro de comadres que se impartiu na Biblioteca Nós. Alí estivemos nós para ver como se preparan os máis pequenos para esta festa. Tú fixeches unha comadre? Sí. E como foi? Moi difícil ou moi fácil? Bastante fácil porque o ano pasado xa fixen unha. Ah, entón xa tiñas a lección aprendida. Sí. É chulo facer comadre? Sí. E a ti gústache moito o entroido? Sí. Que é o que máis te gusta? Os disfraces e os felos. Ah, o sea que tú eres de Maceda. Sí. Contanos como fixeches esto, a ver, como son os pasos pa que poidamos facelo nós na casa. Primeiro hai que coller un periódico, enrollalo e porlle celo. Despois hai que porlle un papel de cor Despois colles outro e lle fas o corpo e lle pos a saia. Pues primero hicimos los brazos, igual que hicimos con los pies que vamos a hacer, si no me equivoco. Primero tienes de tener un periódico y cuando están los dos iguales, pues lo pegas y después lo envuelves. Y después tocaría un periódico así y esta parte blanca con un papel o algo así, no sé lo que puso, haces la cara. Después aquí pondrías el pelo. E esa cara por que a fixeche así? Como a fixeche? Que está guiñando un ollo? Sí, A ver, este. enséñame. Este ojo. E está alegre ou triste a teu compadre? Sí, se le ve perfectamente. E a ti gústache o entroido? Sí, me encanta. De que vas ir tú disfrazado? De Batman. De Y mi Batman. padre, no, yo de Batman y mi padre de Joker. Ah, que chulo E xa tes listo todo? El disfraz lo estamos comprando. E no cole de que vas ir? De bailarines de tango. Ah, que chulo. Sí. E a ver, enséñanos o teu compadre, que cara lle fixeches? Enséñalle a cámara, dalle a volta. Aí. Que cara lle fixeches tú? Los ojos y las cejas naranjas y la nariz naranja y los dientes naranjas. E está contento ou triste o teu compadre? Contento. Contento. E a ti gústache moito o entroido, entón? Sí. Sí. E vas ir a algún sitio especial no entroido? No sé aún. Bueno, a ver, sorpresa. Sí. E que vades facer con eso, con esto que tes aquí tan grande? Los pies. Ah. Bueno, pois moi pasádeo ben. Sí. Contanos como fixeches a túa comadre. Con un cacho de periódico enroscamos para facer os brazos. Para facer o corpo pintamos a cara e logo lle pusimos a camiseta e a falda. E foi moi difícil ou moi fácil? Moi fácil. Sí, gustouche facelo? Sí. É a primeira vez que fas unha comadre? Sí. E que vas facer ahora con ela? Porlle o pelo e os zapatos. E cando este lista vala levar pa casa? Sí. E guardala nun sitio chulo, non? Sí. E de que color lle vas poñer o pelo? Amarelo. Para facer rubia? Sí. E a ti gústache moito o entroido? Sí. E de que te vas disfrazar? De dama medieval. E ese disfraz foi moi difícil? Non. Pero é moi chulo, verdad? Sí. Moi ben, pois pásao ben no entroido. Vale. Gracias. Tú pódesnos explicar como se fai un compadre? Pois primero con un periódico le puse en el papel. E ahora estás pintando a cara, non? Sí. E como estás facendo a cara? Pois con colores. E alegre ou triste, como está? Alegre. Alegre porque o Entroido é unha festa, verdad? Sí. E estalo pasando ben? Sí. Sí, estache gustando? Sí. Moi ben, pois nada, sigue, deixámoste que colores. Hola, contádenos o que estades facendo. Sí, estoy haciendo un compadre. E que é un compadre? Es un chico. Un muñeco ou que? Sí, un muñeco. E que vas facer con el despois? Luego voy a jugar con él. E ahora fáltache poñerlle pelo, non? Sí. E por que lle fixeche a cara así? Que lle fixeche barba? Sí. E en que te inspirache pa facer esa cara? No sé. Foi o que che foi salindo. Sí. Está sendo divertida a actividade? Sí. Que é o que máis che está gustando? Hacer las manualidades. E tú xa tes o disfraz de entroido preparado? Sí. De que vas ir? De pulpo. De pulpo, é moi difícil ese disfraz, fixéchelo tú? Sí. A ver, pois pues despois enséñasnolo, verdad? Sí. E a ti que é o que máis te está gustando? El muñeco. Estalo pasando ben? Sí. Julia, cóntanos que estás facendo. Una comadre. E que é o máis difícil de facer unha comadre? Que che está gustando máis? Lo de pintar. Ese é o máis divertido? Sí. E como se fai? A ver, explícanos, como fixeches? Me dieron un cartón y después una cartulina y después lo había que enrollar y después nos dieron unos hilitos para enrollarlo y después nos dieron un folio, un periódico y después le hicimos los ojos y después nos pusieron una cinta. Xa tes o disfraz tú po entroido? Sí. De que vas ir? De India. Ah, que chulo. Moi ben, pois pásao ben no entroido. Gracias. Bueno, este é un obradoiro de comadres e compadres. Esta é unha tradición do entroido de Castro Caldelas. Maite Vázquez, aquí a súa representante, fai esta maravilla de comadres e de compadres. Bueno, é unha actividade na que é un xogo lúdico, no que os nenos e as nenas pois fan unha caricatura dos bonecos que despois queren romper porque non o representan. Por eso os rapaces fan a comadre e as rapazas fan o compadre, que logo rompen os xoves de comadres e os xoves de compadres. E xa levades un tempo facendo estos sábados ocupados, que tal están funcionando? Bueno, fenomenal. Ademais estou moi contenta porque antes, sobre todo, había rapazas e este ano hai moitísimos nenos, entón a verdade é que moi ben, moi ben. Responden estupendo, facemos actividades de animación á lectura, o sea, partindo de un libro, pois facemos un pouco de expresión corporal, despois representación plástica e, bueno, resultan moi interesantes. E seguimos festexando, neste caso cos alumnos de Salesianos, que hai uns días celebraron o seu patrón Don Bosco. Así de ben o pasaron os alumnos de Educación Infantil. Imos facer unha pequeniña pausa e logo voltamos con máis Xornal Escolar.